A Asociación Ámbar das Persoas con Diversidade Funcional celebrou na Pobra do Caramiñal a presentación oficial do seu calendario solidario 2026, un proxecto creativo que cada ano gaña máis apoio e visibilidade. O Cine Teatro Elma acolleu esta mañá unha xornada moi especial para a Asociación Ámbar. A entidade presentou o seu novo calendario solidario 2026, unha edición que este ano rende homenaxe ao mundo das series de ficción. As persoas usuarias da entidade convertéronse en auténticos protagonistas, recreando as cartelas de producións como Asalto al Banco Central, El Jardinero, Respira ou Allí Abajo. Hoxe ve a luz un proxecto que nos gusta moito, que nos divirte moito e que nos leva uns meses de traballo, pero que é o mellor para apostar por levar un pouco a diversidade e a inclusión a todas as casas. A presentación estivo conducida por Celtia Iglesias, facilitadora de Ámbar e coordinadora do proxecto. Durante o evento puideron verse vídeos nos que as persoas participantes explicaban como viviron o proceso creativo e revelaban as imaxes correspondentes a cada mes do ano. As persoas que salen no calendario, as protagonistas, que son realmente as protagonistas, o disfrutan moitísimo, o esperan con moita ilusión, son eles xa os que preguntan previamente cando facemos o calendario. O calendario solidario 2026 xa está disponible para todas aquelas persoas que queiran colaborar coa Asociación Ámbar. Pode adquirirse a través da tenda online da entidade ou mediante contacto directo nas súas canles habituais. Sale hoxe mismo á luz, á venta, como comentamos, temos na nosa tienda online con facilidade de envío ou se non físicamente na entidade poden chamar e reservalo, formato parede, formato pequeniño para os despachos e para calquera oficina. Dende Ámbar quixeron tamén recoñecer o apoio do Concello da Pobra do Caramiñal e das numerosas empresas colaboradoras que fixeron posible esta edición. Así mesmo, solicitou a colaboración de toda a veciñanza para a compra destes calendarios, os cales teñen prezos económicos, 3,50 os pequenos e 7 euros os grandes. O que pido pois é a colaboración que merquen o calendario solidario de Ámbar, que o grande de parede pois queda precioso en calquera parede e que adorna moitísimo, que só custa 7 euros, e que o pequeno, o de sobremesa, queda estupendo en un escritorio, unha mesa de despacho, en calquer sitio. É super fácil de levar, e máis tamén ten as cartelas máis pequenas, o sea, vense menos os detalles, pero tamén se ven. Un ano máis, Ámbar demostra que a creatividade, a inclusión e o talento poden ir da man para construir unha sociedade máis diversa e visibilizadora.